Este era un traballo que nos interesaba moito porque nos preocupa o tema da terra en Galicia, que consideramos é un activo estratégico de primeira magnitude, fundamental para a produción de alimentos nun contexto no que a población mundial está incrementándose exponencialmente. Na actualidade somos máis de 7.000 millóns de habitantes. As previsións dos organismos internacionales de cara a 2050 falan de 9.000 millóns de habitantes e esa xente necesita alimentarse, lógicamente. O que está ocurrindo é un fenómeno que se conoce como febre da terra. Estánse detectando adquisicións masivas de terras, non só por países, senón tamén por parte de corporacións privadas multinacionais que están acaparando terras. No ano 2013, por exemplo, salía publicado en moitos medios digitais que China comprara o 5% do territorio da superficie agraria utilizada de Ucrania, que non son máis que 29.000 metros cuadrados a 3 millóns de hectáreas. Para que? Pois para a produción gandeira e agrícola, fundamentalmente. Pero tamén se teñen detectado hasta 400 adquisicións masivas de terra por importe de 35 millóns de hectáreas. Mentres isto ocurre a nivel global, a situación en Galicia indica que vivimos en certa medida de costas a terra. Algo xa avanzou Eduardo na súa presentación, pero o que está ocurrindo é que está disminuindo a superficie agraria utilizada de maneira significativa. Desde o ano 85, pois apuntamos unhas 150.000 hectáreas, a superficie agraria utilizada en Galicia en torno a cuarta parte da superficie de Galicia. Se collemos os datos do censo agrario do 99 hasta o 2009, pois a disminución é case dun 10%, en Galicia o 7 a pico por cento, é case un 9 en España. Isto non é só aquí, ocorre en outros países tamén, como decía Eduardo. Isto tamén, como tamén xa apuntou, pero vai pasar rápido, ten alteracións na paisaxe. Vemos aquí a provincia de Ourense o que ocurre co abandono da superficie de mato e os incendios que estamos sufrindo estes días con casi 3.000 hectáreas queimadas. O que ocurre neste contexto é que en Galicia detectanse dos estudios do Grupo de Investigación do Laboratorio do Territorio 114.000 hectáreas de terras abandonadas. E desas, facendo unha superposición sobre os mapas de 10 fierros, 46.000 hectáreas son da máxima aptitude productiva, que as terras agrícolas son un ben escaso, que vemos que están concurrindo ou competindo con outros usos, infraestructuras, urbanísticos, etc. Isto ten que ver coa estructura demográfica, que xa apuntou Eduardo, vou saltar por encima, con números titulares catastrales, a disminución dos que se dedican á xestión da terra, etc. E as características da estructura parcelaria e de titularidade catastral en Galicia, que dificulta o movimento de terras en certa medida. E tense falado moito se a terra en Galicia, a terra rústica, se move ou non se move. Pero non había ningún estudio a nivel Galicia sobre cal era a mobilidade de terras. Había algún estudio centrado en concellos concretos, como, por exemplo, o de Delmiro López Iglesias, o economista e profesor da Universidade de Santiago, con motivo da súa tesis doctoral no ano 1996, centrado en Arzúa. Tamén, desde o punto deste grupo de investigación, teñen feito estudios de casos centrados en algúns concellos de Lugo, pero a nivel gallego non había nada que nos indicara de maneira, digamos, con datos abundantes e representativos de que era o que acontecía coa terra en Galicia. Pois neste contexto foi como decidimos, xunto co Banco de Terras, que tuvemos que implicar, demorounos moito a asinatura do convenio no seu día para poder desenvolver este proxecto. Nós creíamos que non tiña moito sentido, íbamos a facer igual, que impulsase desde a Fundación Juan Averas impulsar un proxecto de investigación sobre a mobilidade de terras en Galicia, un grupo de investigación do Laboratorio de Territorio, se non estaba aplicado que ten a capacidade de implementar políticas sobre terras en Galicia, que en certa medida ten a encomenda da xestión de terras en Galicia, como sería o Banco de Terras. Neste contexto, surxiu este proxecto, este é o título real do proxecto, Propiedade, Mobilidade de Terras e Valorización Territorial. Que era o que pretendíamos con este proxecto? Pois o que pretendíamos ver é cal era a dinámica da mobilidade de terras rústicas a nivel gallego.
Pero non queríamos só unha foto do que ocorre no momento, non? Como diría o presidente da Fundación, queríamos ter unha película do que ocorre ca terra Galicia ao longo do tempo, non? Daquelas, queríamos saber cal era a dinámica, canta terra se movía en Galicia, gustaríamos saber algo máis, cales son, ou para que se move esa terra, cales son os usos, pero de momento non chegamos a tantos, pero sería un tema moi interesante. Tamén no marco do proxecto, unha das objetivos era identificar que posibles obstáculos dos análisis dos datos había esa mobilidade de terras, non? Outros objetivos que pretendíamos e que sufrimos as consecuencias eran mellorar a coordinación institucional entre os distintos axentes que xestionan datos e información que teñen que ver cas terras, pero que teñen finalidade específica, cada un xestiona e almacena eses datos para os seus fins particulares, pero esa información non se comparte, non? E por último, coa idea de facer unha película, pensábamos que sería interesante crear o Observatorio de Terras de Galicia como un instrumento que centralice toda esa información xerada por distintas entidades públicas sobre a mobilidade de terras en Galicia. Como se fixo? Que estudiamos? Pois o que estudiamos foi canta terra se move en Galicia, cantas número de transaccións, cantas hectáreas se moven por compra-venta, e tamén analizamos as cesións por arrendamento, son os datos que son públicos en certa medida, as cesións por arrendamento do Banco de Terras de Galicia. Tamén podería haber, no caso da liquidación de actos jurídicos documentados, cesións de arrendamento instrumentadas en documentos notariales, se foron comunicadas a Consellería de Facenda. Analizamos a cantidade total de superficie transferida por compraventa e cesións en arrendamento, canto representa eso sobre a superficie total por concello e incluso a nivel parroquial para toda Galicia, e despois estes estadísticos, precio medio, mediano, varianza e distribución xeográfica de todo eso a nivel Galicia. Que bases de datos manexamos? Pois estas que apuntamos aquí, non? Registro de comunicacións de transaccións en zonas de especial interés agrario. Sabedes que cando se creou o Banco de Terras no ano 2007 había unha obriga de todas as transmisións de fincas entre particulares en zonas calificadas como zonas de especial interés agrario, tiña a obligación de comunicar ao banco esa transacción por se o banco tiña interés en exercer o dereito de planteo e retrato. Estes datos foron recollidos do 2007 hasta o 2011, porque no 2011 a Lei de Mobilidade elimina esa obligación de comunicación ao banco, porque pensábase que podía introducir distorsións no mercado de compra-venta na medida que o banco podía comprar unha finca, no caso de que tuvese potencial interese público, podía crear a compra-venta de fincas, non? Censo agrario, pero fundamentalmente o que non manexamos para este proxecto de investigación foi o imposto de transmisións patrimoniales e actos xurídicos documentados, base de datos por parcelas arrendadas a través do Banco de Terras e o registro de comunicacións. Todo o demais tamén se utilizou, pero a maior parte da información proviña destas fontes, non? Para toda Galicia. Para que vexarse un pouco a representatividade dos datos deste estudio, registro de comunicación de transaccións 22.000, pero a liquidación de imposto de transmisións patrimoniales 190.000 transaccións no período 2008-2013 en toda Galicia. Portanto, os datos que aquí salen son representativos. Cal é a mobilidade de terras en Galicia? Pois este é o mapa da mobilidade de terras en Galicia. A terra en Galicia, en xeral, móvese pouco, móvese como nos países de Europa Oriental, Grecia, Bulgaria, Rumanía, Eslovaquia, moi por debaixo de Francia, do resto de España, de Italia, etc. Pero esta afirmación categórica ten moitos matices. Isto non é así, como veremos máis adiante. E como están os precios? Pois os precios están, xa que estamos en Europa Occidental, pois como en Europa Occidental, como en Luxemburgo ou o Reino Unido. Galicia, según os datos da Estadística Agraria do Ministerio de Agricultura, 21.827 euros. Según precio, este son uns datos de adquisición preferente comunicados das transmisións ao Banco de Terras de Galicia, é un precio mediano, non é exactamente comparable, 15.267 euros hectárea, pero que está máis ou menos co precio medio que resulta das liquidacións de imposto a transmisións patrimoniales e actos xurídicos documentados das 190.000 transaccións comunicadas de 2008 ao 13.
Os precios, en canto aos precios da terra agrícola, vemos que duplican os precios de mato e forestal. E vemos tamén unha tendencia, aunque usamos a serie pequena, unha tendencia baixa que ten certa lógica na medida en que a crise económica afecta lógicamente a eso. E como evolucionan as tasas de transferencia? A tasa de transferencia foi definida por esta proxecto de investigación total hectáreas transferidas ao obxecto de compra-venta dividido entre a superficie total do concello, ou parroquia ou a nivel da Galicia. Pois, a tasa de transferencia total 0,10, en terras agrícolas 0,16, e a que máis transferencia ten é mato. Eso o que indica é que posiblemente ese mato que se compra é para un cambio de uso. Creo que despois algún dos ponentes seguintes vai incidir nos cambios de uso en temas de compra-venta. Isto son, añadín esta tabliña aquí, que son o número de transaccións do imposto de transmisións patrimoniales, os precios medios antes da declaración complementaria que apuntaba Eduardo, que tamén van cara abaixo, como consecuencia da crisis económica, pero apuntan unhas tasas de transferencia moito máis elevadas, como é natural, porque é un universo moito máis grande e engloba toda Galicia, moito máis representativo tamén dos datos que arroxa os precios e as tasas de transferencia derivadas dos datos do Banco de Terras de Galicia. Pero despois, o que decía antes é que esa afirmación de que a mobilidade era baixa había que matizala. Era que matizala porque este mapa que xa enseñou na primeira exactamente vemos que a tasa de transferencia é moi alta, superior a Francia, superior a Alemania, como en Italia, nestas zonas de maior carga gandeira, onde existen máis explotacións gandeiras con base a terra, nomeadamente do sector leiteiro. E justamente nestas zonas de máis dinamismo agrario, os precios, o mercado funciona mellor e os precios tenden a baixa. Tenden a baixa. E os precios nas zonas que apuntaba xusto Eduardo cando marcaba aquel mapa moi bonito onde iba aumentando a densidade de población, onde aquí se agrupaba o 60% da población, entón que é a P9, todo isto, a 60% da población de Galicia, pois nesas zonas, nas principales cidades, como por exemplo Ourense, en Lugo non tanto, pero a Coruña e toda esta está densamente poblada, a zona das Rías Baixas, pois os precios son moito máis altos. En esas zonas onde maior dinamismo agrario existe, fíxose unha superposición para determinar a densidade das explotacións agrarias con base a terra de determinado tamaño de titulares máis novos por concellos. E onde existen máis explotacións con esas características, a tasa de transferencia anual é moi superior. Aquí xa vedes un coeficiente de correlación de 0,6, unha correlación positiva entre tasa de transferencia, tamaño das explotacións e densidade das explotacións gandeiras. E quería facer un énfasis aquí, porque este é un dato que para mí é moi representativo. Neste cuadriño que foi elaborado a partir dos datos dos censos agrarios, vemos como crece a superficie agraria utilizada e xestionada por estas explotacións gandeiras de titulares máis novos, intensivas en uso de terra. Vemos no ano 99, menores de 55 anos, eran 9.347 explotacións que xestionaban unha superficie agraria utilizada de 153.000, unha superficie media por explotación de 16,4, e o 79% desa superficie é a superficie da que eran titulares. Eses gandeiros, mantendo o número de explotacións, xestionan na actualidade 240.000, pasamos de 153 a 240.000 hectáreas, aumentou a superficie media a 25,8, pero a superficie xestionada en titularidade como propia é o 58%. Logo, o resto é superficie xestionada en réxime de arrendamento. Estes gandeiros o que buscan son parcelas dun tamaño superior á media de Galicia, 0,25 hectáreas, con boas comunicacións, relativamente próximas ás explotacións, e ademais, nos estudios de caso realizados no marco do proxecto, pois apuntaban que preferían o arrendamento para obter terras, dado que os precios de compra-venta eran percibidos como elevados. No marco do proxecto, pois tamén estivemos vendo, do análisis dos datos, que obstáculos había a mobilidade de terras en Galicia. Un dos primeiros obstáculos é que o pequeno semella máis caro a menos móvil, semella é
máis caro e menos móvil, pero é lógica, non? Aquí hai uns profesores da Universidade aquí da Politécnica, non? Hai un niño este que é pequeno e grande, logo o pequeno e grande, logo vale moito, non? Ten lógica. É lógico, tes unha finca pequena onde non vira o trator, o veciño ten unha onde non vira o trator, pois ti ten o veciño, isto é un valor incalculable, depois xa vida, non? Esa é un pouco a idiosincrasia propia, non? E esa relación entre o tamaño da parcela e o arrendamento tamén están correlacionados. A medida que aumenta o tamaño medio das parcelas, esas parcelas teñen máis interés no arrendamento. A que se pode deber que os precios sean máis altos nas parcelas pequenas? Pois, non sei, aquí apuntamos como hipótesis o mellor que haxa maior interés potencial en esas parcelas. Non teño moitas dúbidas de que sexa eso. O que sí se conoce do estudio dos datos é que existe unha variabilidade moi grande nos precios das parcelas pequenas por todo o mundo. E eses precios tenden a ser homogéneos, a homoxeizarse, a confluir a partir de parcelas nunha superficie de 0,4 hectáreas. Neste contexto, a mí me gustaría resaltar isto. Se houbera parcelas pequenas, se houbese parcelas pequenas en sitios de alta demanda de terras, unha maneira de mobilizar productivamente esas terras sería aplicando procesos de reestruturación parcelarias que están contemplados na actual Lei de Mellora da Estrutura Territorial Agraria que foi publicada recentemente, cando estaba outros obstáculos a cotitularidade de que tamén falaba Eduardo, non é o absentismo, afectan aos mercados de terras. Aquelas zonas ou aqueles concellos onde hai máis titulares de terras, titulares catastrais de terras que habitantes, os precios tenden a baixa. E no caso do absentismo tamén. O absentismo, como foi definido neste proxecto, pois cando máis do 50%, que me corrija Majo, que foi a que traballou nesto duramente, principalmente, pois naqueles titulares absentistas definíamos con aqueles cando máis do 50% dos titulares non residían no concello onde estaban as parcelas. Neses casos, os precios tamén son menores. E no caso de venda das propiedades, pois a xente é máis reacia a desprenderse dela, pero non están claras de todo cales son as principales motivacións. Un amigo, un veciño, que ten unha explotación de casi 400 vacas en produción leiteira, está sacando anuncios na prensa na zona de Bergantiños para a compra de terras. Compra ou aluguer de terras. Recibe chamadas de un montón de xente. El fija no periódico as características de superficie mínima tanto, a distancia tanto. Chamouna curiosamente, unha profesora, unha catedrática da Universidade de Santiago, que tiña unha parcela que cumpría ese requisito, se foi con ela. Ela estaba disposta a alquilar esa terra, ou a comprar, a vender esa finca, non? Pero, dixo que a tiña que falar con seus pais. E fui falar con seus pais e comunicoulle que non a podía vender, porque os seus pais non lle gustaba que se desprendese da terra, non? Bueno, estas cousas ocurren, lógicamente, non? Pero, na medida en que se vai alonxando a xente da xestión directa da terra e todo eso, pois cabe esperar que pode existir un maior dinamismo da mobilidade das terras en Galicia. Bueno, en relación á dinámica poblacional, que tamén xa avanzou Eduardo, nas zonas onde existe expectativas de urbanización, pois os precios dispáranse significativamente. Aí non vou afundar máis. Tamén se ten detectado, en certa medida, alguna competencia entre usos agrícolas e forestais. Se vese que en lugares onde o número de explotacións de alta demanda existen, non por eso deixouse de forestar terras, non? Ela só apunta a que alguna competencia polo uso de territorio existe entre o sector forestal
o sector gandeiro. Despois, o que detectamos tamén é unha certa desconexión entre a demanda de terras e a oferta potencial de terras, porque existen grandes masas, este planiño tamén lo apuntaba antes Eduardo, de terras de boa calidade agronómica que están abandonadas, pero están distantes das zonas de maior calidade, de maior demanda de terras, non? E ademais desa paradoxa de que as explotacións non son moi áxiles ou moi activas na localización de terras abandonadas a distancias lonxanas. De feito, esta gráfica explica moi ben esa situación, unha gráfica que saliu dun estudio de caso. As explotacións, os titulares de explotacións, son capaces de localizar terras hasta un radio de 1 kilómetro, de veciños aos centros que están ao lado da porta, as fincas que teñen ao lado. As propias, como os conocen, van hasta máis longe. De familiares da casa, aunque estén a outros lados, tamén se van alonxando. De outros familiares, tamén. E de veciños residentes, pero a partir de aí xa non son capaces, non son áxiles nin activos buscando terras. Isto tamén non hai que ler con certa cautela. Non é generalizado. Hai casos que eu coñezo que van a 50 kilómetros con terras, teñen que cumprir determinadas condicións. Este gandeiro que falo, a 40 kilómetros, partilou unha finca de 5 hectáreas, e cando ensilaba, non iban tratores, iban camións volquetes cargados de silo. Nada máis. Detectouse tamén, facendo os datos do Banco de Terras de Galicia, onde as solicitudes de demanda de terra, que existían demandas de terras para uso agrícola en zonas que non están incluídas dentro destas de maior dinamismo agrario. Isto que apunta é que poden ser novas iniciativas de emprendemento agrario, porque ao estar fora aí non se relacionaba tanto, porque aquí tamén se manexou os datos das explotacións agrarias, o Código CEA, o Rexistro de Explotacións Agrarias, unha serie de datos que se manexou para situar se eran novas ou non. Bueno, como consecuencia deste proxecto, establecemos unha serie, porque sufrimos algunhas cuestións da falta de coordinación institucional, e apuntamos unha serie de conclusións e recomendacións. Algunas xa tiñamos na cabeza cando se planteou o proxecto, como era a creación do observatorio. Estas recomendacións son 3 recomendacións para a mellora da coordinación institucional, que para que eses compartimentos estancos que se xeran información ás administracións con fins específicos, pois podan compartir de maneira segura e confidencial esa información para establecer uns índices, uns resultados ou uns parámetros ou uns datos que permitan visualizar como é a dinámica da mobilidade de terras no tempo. Para iso tamén se fan unha recomendación para a integración de fontes de datos e despois son recomendacións para a mellora da mobilidade e valorización territorial das terras. Pero quizás o resultado máis que a mí máis me gusta deste proxecto é sistematizar e crear o Observatorio de Terras de Galicia, e no que estamos traballando. De feito, estivemos falando xa da firma do convenio coa Consellería de Facenda, a Xencia Tributaria de Galicia, coa Consellería de Medio Rural e coa Dirección Xeral de Catastro para implementar este observatorio. Cal é a finalidade? Pois a finalidade é a integración de fontes de datos, a xestión de datos, para ofrecer de maneira continuada, sostida no tempo, e con mapiñas de todo iso, tasas de transferencia, precios, oferta potencial e demanda potencial de terras de uso agrícola en Galicia. Iso permitirá a implementación de políticas públicas orientadas a mellorar aspectos que se detecten desa evolución, desta análisis da evolución da mobilidade de terras en Galicia, e ao mesmo tempo para nós introduce unha cousa que é fundamental para que os mercados funcionen ben, que é transparencia. Nas reunións previas que temos tido na Consellería para a implementación do observatorio, surxiu a dúda, e iso podemos depois debatir se é útil ou non, se é positivo introducir datos de precios por comarcas ou parroquias, concellos, etc. Despois podemos discutir iso. É positivo introducir transparencia no mercado, pero non pode distorsionar o mercado. É unha cousa que temos que debatir se o observatorio vai adiante. Quen estaría integrado no observatorio? Consellería de Medio Rural, AGADER, Banco de Terras, Dirección Xeral de Promoción de Industrias, o Fondo de Garantía Agrícola, Consellería de Facenda e Dirección Xeral de Catastro. Estos serían os fundamentales a integrar, porque aí están os datos que necesitamos para construir todos eses indicadores. Despois, podría estar integrado, ademais, por esta xente que tamén manexa a terra, se pode ter algo dicir. Pero non integraríamos no observatorio como
digamos, como axentes de pleno dereito hai que subirse información, senón participando en mesas específicas ou en foros para tratar aspectos puntuales dos datos que se arroxen ao observatorio. Bueno, despois, en canto á integración de fontes de información, non vou entrar. Despois, para a mellora da mobilidade de terras e a valorización territorial, apuntamos algunhas vías de traballo, non? Mellorar os fluxos de información entre oferta e demanda de terras, porque antes vimos que había unha desconexión entre oferta e demanda, non? Vimos que as explotacións gandeiras en base a terra non eran capaces de localizar terras en moitos casos a unha distancia superior a 2,5 km, non? E por outro lado, axuste dos mecanismos existentes na actualidade, non? En canto a mellorar a información sobre a oferta de terras, caracterización da actitude productiva da terra, por zonas. Proporcionar as persoas propietarias que queiran colocar as súas terras en arrendamento ou cederlas de algún xeito unha plataforma sencilla, áxil, fácil de manexar para que podan colocarlo aí. Xa existe o sitio legal, pero ao mellor tampouco está suficientemente difundida esa plataforma en público xeral. O Banco de Terras conoce a xente que estamos traballando no tema, pero moita xente non conoce o Banco de Terras. Que é iso do Banco de Terras? Non ten oficinas, non ten sucursales, non se sabe que existe, non? O Banco de Terras traballe, que aplica a lei de mobilidade, que ten unha serie de funcións aí, como actuación sobre predios abandonados e a mobilización productiva de terras, pero para que traballe ten que ter medios. Ter medios non técnicos que xa os ten, medios de personal, moitas personas. Información sobre demanda, identificar potenciales demandantes, difusión de información sobre o mercado, que é o que tiñamos no observatorio, mellorar a información sobre o marco legal e institucional de transferencia de terras. Isto é moi sencillo, porque este de elaborar unhas follas informativas, resumen, compra-venta, réxime fiscal, o réxime xurídico das compra-ventas, réxime fiscal para o comprador e para o vendedor, 4 resúmenes. Arrendamento, o mismo, o arrendatario e o arrendador, réxime fiscal, réxime xurídico. Punto. Non ten outra historia, non? Despois, en canto aos mecanismos existentes, incentivos ao arrendamento como mecanismo de maior capacidade de expansión. Aquí víamos que ao crecemento da superficie agraria utilizada polas explotacións gandeiras con base a terra, a principal figura xurídica era o arrendamento. Pois logo incentivemos. E como se pode incentivar? Pois o mellor estou facendo unha exención fiscal a tributación do imposto da renta a persoas físicas para aquelas persoas que arrendan terras. Pero iso ten unha dificultade. Non sei se existe, creo que non, pero ten unha dificultade porque ten que implementarse a nivel estatal. Pero as características da terra e da propiedade a nivel estatal non son iguais a Galicia, e iso corresponde a modificación legislativa ao Ministerio de Hacienda. Potenciar os instrumentos para o caso de permutas, pero xa se acaba de publicar a Lei de Mellora da Estrutura Territorial Agraria, mellorar o SITEGA que xa falamos, reforzar o Banco de Terras como instrumento útil e áxil, que teña personas traballando que podan tramitar expedientes, non? Porque o que ocorre é que, coñezo casos personalmente, de que se solicita ao Banco de Terras unha terra para plantar calquer cosa e tardan 2 anos ou máis en facilitarlle esa terra, non? Creo que hai que establecer colaboracións activas entre oficinas agrarias comarcales e grupos de desenvolvemento rural para a difusión do mecanismo do Banco de Terras de Galicia e da súa operativa para que eles actúen como sucursales do banco, porque son os que teñen os contactos coa xente que se incorpora ás actividades agrarias e vai preguntar por a orden de axudas, de subvencións ou o que sea. Pois aí ten que ofrecer os servicios eso, e ten que axudar. Eu creo que non habería, polo menos nos grupos de desenvolvemento rural ou algúns que eu coñezo, non poñería ninguna traba a colaboración nese sentido co banco. Abordar conflitos de concorrencia de usos, está moi sencillo, é aplicar a normativa, non ten outra cousa. E despois revisión da normativa sectorial para evitar contradiccións entre elas. Basicamente este é o resumen do proxecto de investigación que temos en marcha e que Eduardo Restás, antes de fin de ano, temos que